son Ángela e son de Zas. Estou vinculada á Asociación Castromeda como voluntaria, á Festa da Carballeira e á Asociación Churía. Como lle contarías a alguén que nunca veu o que é a Carballeira de Zas? Pois a Carballeira de Zas penso que tendríamos que vir calquera persona a vela, a disfrutar tanto da música tradicional como folk, vale para os máis cativos hasta os máis adultos, é o espazo natural que temos aquí. Sei que é complicado describilo sin velo en primeira persona. Pois sí, eu diría a calquera persona que veña porque penso que vai a repetir. Cal foi a primeira carballeira da que tes recuerdo? Que teño recordos, xa teño que ser así xa un poquinho máis adulta. Pero eu imagínome que desde ben pequena que xa estaba na Carballeira. E como é esa primeira que recordas? Recordas algunha cousa ou simplemente estar? Estar e disfrutar, como era aínda tal, andar cas miñas amigas por ali, pero sin moito máis recordos, a verdad. Cando empezaches a colaborar na Carballeira? Ou por qué? Pois empecé no ano 2007, máis ou menos. Era sempre que tuve esa sensación de ver a xente a sudar, cando eu era pequena non podía traballar neses momentos, e dicir, pois teño que, como podo facer para sudar a traballar? E así fui. Pero xa viña de familia, non, isto? Sí, miña irmán xa estuvera sudando, eu era como que estaba na festa con miña nai, tiñamos que esperar por ela, e dicir, pois eu tamén quería traballar. Pero neses momentos non me deixaban, e despois, pois, miña irmán deixou e dixen, pois eu teño que preguntar como podo traballar. E preguntei e xa me meteron a traballar. E agora é moi familiar tamén, porque tamén hai máis xente da familia que tamén colabora na Carballeira, non? Sí, meu irmán tamén xa leva moitos anos traballando. Cal foi o teu primeiro chaio na Carballeira? O merchandising, as camisetas. Nese momento chamábase o posto das camisetas. Hasta hoxe? Hasta hoxe. Todos estes anos estuveches no Merchan? Sí. E que hai que facer no puesto de Merchan? Pois no puesto de Merchan tens que pensar en que é unha tienda dentro do espazo natural, que iso tamén é un privilexio, vender tanto camisetas, sudaderas, ahora mesmo temos moitísimas referencias, pero neses momentos solamente eran camisetas e sudaderas. Tuvemos gorros tamén, e a verdad é que era como estar nunha tienda de Inditex, pero sin estar. Sempre foi unha cousa que me gustou. O sea, que ti estás aí contenta? Feliz. Además, entendo que é un sitio onde se conoce moita xente, falas... Eso tamén é unha das partes que me gusta moito, que estás na festa, que estás traballando, que son moitas horas que se traballan, pero é como se tuveras disfrutando tamén da festa, porque ves a xente tan feliz que che ven a colaborar comprando, que sempre intentan, se non hai dunha talla, vallle de outra. O caso é sempre aportar, e a min pareceme que podemos estar moi orgullosos porque isto pode medrar así. Ademais dese papel de voluntaria, xa nos dicís ao principio que tamén formas parte desde sempre de Churía, dos grupos de baile e música tradicional, eres cantareira. Sí. Cantas cancións cantarías na Carballeira? Non podo dicirche un número exacto, pero moitas. De algunha delas hai algunha que sea especial para ti? As cancións de Baíñas, para min, son moi especiales, son recollidas a miña avoa, e a ama de miña nai, que é a que me amantou. Para min son especiales porque, teñen un sentimento especial. Entón, teño unha aí que, sobre todo, é máis especial aínda, que é a Rumba de Baíñas. É unha canción que cada vez que a podo cantar sempre me recordo a miña avoa. Dixo eu que nos cantarás un pouquiño. Bueno, pode ser que sí. Pois veña. Vale máis unha buen rumba bailada por un buen mozo que bailarla con cualquiera y bailarla poco y poco. La rumba es rumba, la rumba es baile. Yo no sé qué tiene la rumba que cada día me gusta más. Eu aplaudiría se non fora porque teño o micrófono posto. Pero, ademais,
esta canción cantáchela na Carballeira fai nada, O non? ano pasado. E como foi eso? Especial. Especial, pois, porque me deron a oportunidade de cantar como Xela Cantareira. Foi un invento así que surgiu. O ano pasado foi en honor ás mulleres e sentíme moi privilegiada poder aparecer no cartel da Carballeira, que penso que calquera persona sentiríase super orgulloso, como Xela Cantareira e sendo a voz principal. Para min foi un soño. Cantei esta canción, levei cancións que me representaban e esta tiña que estar. Se podes colle o papel que tes aí no suelo e ábreo. Que vemos na foto? Se podes dalle... Por aí andas, non? Aquí estou, sí. Fai un montón de anos deso, entendo. Sí, fai un montón de anos. E desde eso, non? Que levas moitos anos tocando e cantando na Carballeira, hasta este ano como Xela Cantareira, como cambiou? Tamén cambiou moito, en xeral, a túa vida, a túa traxectoria como cantareira, non? Sí, cambiou. Aquí, bueno, era unha nena pequena, levaba 5 anos tocando, máis ou menos. Empecé aos 10 anos, tería 15 anos aquí, nesta foto, e a verdad, era moi tímida, moi tímida. Os anos foronme pasando e fun collendo un poquinho máis de confianza en mí mesma. Sei que teño un poderío de miña avoa que na miña familia, eu máis miña irmán somos ao final as que seguimos con isto, con este legado. Síntome moi orgullosa de que miña avoa nos deixara isto tan rico que temos. E a verdad que fun medrando como pandereteira e como cantareira. Bueno, ando en moitas asociacións, pero eu sei de onde veño e sei cal é a miña casa, que é esta. Ese papel de cantareira e de pandereteira, imagino que tamén axudou a que esa nena tímida fora de outra forma, non? Pois sí, porque cada actuación ou cada foliada ou cada sitio que vas a cantar ou actuar, eses medos telos que ir perdendo. Entonces eu encima do escenario medro. Que bonito eso. Que música, porque Zas é un territorio super rico en música tradicional, temos mulleres que agora xa teñen pois 80, 90, outras que xa non están, como que falamos, non? Que heredamos esas cancións delas, e sigue sendo moi rico porque vos tamén seguides con ese legado, non? Que Zas se sitúa un pouco no mapa tamén pola música tradicional, crees? Sí, síntome orgullosa da asociación na que estou, que é a Churía, sobre todo pois polo patrimonio cultural que temos, por toda esta xente que se dedicou a recoller. Eu era moi pequena, non tuve o honor de andar polas aldeas recollendo o que os nosos antepasados nos deixaron, pero esta xente toda que o fixo e que ora teño o poder de ter esas cintas e eso todo que hai, pois é moi valioso. Entonces, seguir mantendo todo isto que nós temos recollido é moi importante, tanto os bailes como a música. Na Carballeira de Zas bailese moita música tradicional, fanse actuacións de diverso tipo, pero sempre as cantareiras, as pandereteiras están aí e teñen que seguir estando, non? A min pareceme que sin as cantareiras non habería música. Pode ser moi bo bailador, pero se non hai unha persona que che cante, non faz nada. Entón, penso que a música e as cantareiras, sobre todo, que teñen que sempre estar. Algúnha vez faltaches a algunha carballeira desde que empezaches? Non, eu penso que non. Non recordo de faltar. Teño unha anécdota dunha boda dunha prima miña que doulle por casarse na Carballeira. Bueno, sendo de Veíñas, imagínate, que sabe o que significa para nós a Carballeira, pois doulle por casarse. E eu dixenlle, pois eu sinto moito, pero eu non vou. Entón, nada, fui a miña familia, eu fui a Carballeira, e despois funlle tocar unha peza así de sorpresa e volvei para a Carballeira. É dicir, nin prima, nin nada. Para min a Carballeira é unha fecha que non se pode faltar. Ademais, non che preguntei antes, pero algunha vez foches sin cantar ou sin tocar a Carballeira? Non. Eso sí que non. Non. Eso agora xa non se pode permitir. A xente que non conoza a Zas ou a idiosincrasia e demais, claro, hai dúas asociacións, non, Castromeda e Churía, que en algún momento ademais confluíron e tal. Que significa Castromeda para ti? Pois Castromeda pareceme que é unha asociación, un recoñecemento de xente voluntaria
moi unida, que se involucra, que fai un gran traballo, que conseguimos cousas impensables. E así está funcionando. Castromeda ten algo que identifica moito a asociación, non? E ademais en determinados momentos da vida importantes, un regalo que se fai. Pois sí. Como este? Pois, bueno, cando tes a suerte de casarte, estás sendo voluntaria na Carballeira, pois danche un agasallo, que ven sendo a Luna. Ti recibiche a Luna, como foi ese momento? Para min é dos momentos máis, foi máis, casi que, penso que dos momentos máis importantes que vivín na Carballeira. Pois, nese ano que me casei, inconscientemente non sabía que se me iba a dar nese momento, e fui no propio día da festa, porque cho poden dar xusto o día que te casas ou antes. E min deron o día propia da festa, estaba encima do escenario actuando, e nada, nese momento que o presidente era Fidel, subiu arriba, bueno, unhas palabras moi especiales, a verdad, polo cariño que nos temos, e recibín esa luna. O sea que foi bonito. Foi moi bonito. A parte de recibir a luna, que xa nos dis que é un momento moi especial para ti, hai algún momento da Carballeira, algunha anécdota que recordes especialmente? Como che dicía antes, o de cantar encima do escenario como se la cantareira, pero eu son feliz en todas as carballeiras. Bueno, cando ven a Semana da Carballeira, xa é como estás esperando a que chegue o día, e acaba a festa e volves a pensar cando volverá. E eu son feliz no merchandising, no meu posto de camisetas, nada máis. Se queres deixo o papel, que che teño aí co papel na man. Vale. Pregunteiche por algún recordo especial da Carballeira, pero sí que tes un recordo para sempre na piel da Carballeira. Sí. A ver, enseña. A ver se se ve. Teño que mirar a ver en que tal. En este. É un, ademais, da casualidade, que isto foi casualidade, prometo, que é o mesmo CD que está ali posto xusto detrás de ti, Pois sí, é a mesma é o foto. mismo. Cando decidiches facer eso? Non sei se o ano concreto, pero por que decidiches facer eso? Pois mira, eu quería, o carballo para min é moi importante, sobre todo pola carballeira. Os zocos tamén forman parte da miña vida, entonces quería algo que nos representase da carballeira. Os zocos son os de Fidel, entonces, bueno, témonos aí un cariño que eu teño un especial cariño por todo a relación que tuvemos desde moi pequenos. Este cartel para min era o que, en vez de poñer un carballo e un zoco, pois era o cartel perfecto, entonces así o plasmei na miña piel. Que bonito. Desde toda esa experiencia xa como voluntaria, como persona que sinte a festa e que a vive especialmente, como ves a evolución da Carballeira, o momento actual a hora da festa? Penso que nunca tan ben tuvemos, estamos medrando, para min que nunca se pensaría. Fomos mellorando en cousiñas que penso que houve que cambiar, pero ahora me parece que estamos no mellor. E así penso que teremos que seguir. Imagino que tamén o auxe da música tradicional, ou neste momento bo, non? Porque ti mas eu sabemos que houve momentos especialmente complicados nos que ao final bailábamos e tocábamos catro, así como un pouco apartados e mirados raro. Agora é un bo momento para a música tradicional e isto imagino que tamén axuda, non? Pero ahora axuda moitísimo, pois dous a conocer moitísimo a música tradicional. Sei que hai artistas que tamén a deron a conocer, e iso tamén se agradece porque nas asociacións agora cada vez hai máis xente anotada, entonces iso axuda a que a xente lle guste máis e vaia a festivais como estes a ver, a bailar e a cantar, cousas que antes parecías raro se o estabas facendo. Imagino que isto tamén é algo que lle transmites aos teus alumnos e alumnas en todas esas múltiples clases de pandeireta que das, non? Tal cual. Eu, as miñas clases de pandereta móstrome tal cual son, a dalo todo, cantando e tocando, e que o vivan e que o sintan de verdad, porque eu penso que cantando e tocando tes que sentilo, porque iso é o que vai ver o público.
Cal dirías que é ahora o teu momento feliz na Carballeira? Ou, se non hai un momento concreto, como é agora, pois este ano pasado, unha rutina de o fin de semana da Carballeira? Actuando, cantando, traballando, eu penso que todos eses momentos, o xunto, para min son os momentos felices. Se hai unha palabra que terías que ti decir como que defina o que ti sintes ou o que é a Carballeira, cal sería? Felicidade. Por que felicidade? Pois porque me sinto feliz. Tanto ten o día que traballo como o día que actúo. Para min son momentos felices, con xente que somos moitísima xente traballando, que nos entendemos todos moi ben, e nos postos en que estamos que pasamos moitas horas xuntos. Entonces tamén é importante que todos peleamos polo mismo, é dicir, por facer unha festa grande.